Grazas, señora presidenta. Moi boa tarde. Nisto, como noutras materias, repítese un esquema que xa é bastante habitual. A ineficacia ou incapacidade ou falta de vontade do Partido Socialista para actuar e a demagoxia absoluta e o cinismo do Partido Popular. Incapacidade ou falta de vontade porque é verdade que vostedes levan numerosos anuncios que non se concretan. Na campaña das eleccións municipais de 2023, Pedro Sánchez realizou os primeiros anuncios, a partir de aí foi unha cascada deles que sumaba máis de 100.000 vivendas que non sabemos en que grau de execución están. Este día volveu con un novo anuncio de utilizar o Fondo Soberano para impulsar a construción de vivenda. Agradeceríamos menos anuncios e máis feitos, porque miren, vostedes ni siquiera fixeron algo tan elemental como trasladar, traspasar ou poñer en uso as vivendas que teñen da Sareb. No caso de Galiza son sobre 3.000 vivendas que están paralizadas en vez de ser transferidas para que poidan ser utilizadas. Pero claro, o Partido Popular de que pode dar leccións en materia de vivenda? Absolutamente ningunha, como non sexa defender os grandes tenedores e a especulación inmobiliaria. No caso da Galiza, eu lembraba aquí onte, houbo anos en que batiron un récord con 0 vivendas públicas ou con 2 vivendas públicas ou con 5 vivendas públicas. Por lo tanto, non teñen ninguna legitimidade para recriminar nada a ninguén. Por certo, ambos coinciden en que se debe utilizar esa fórmula de colaboración público-privada que non deixa de ser unha maneira de incentivar máis especulación na vivenda, trasladando o que son, por exemplo, solos públicos para seren utilizados por parte de investidores privados. Non nos parece que esa sexa a formulación. Aquí lo que se debe facer, que debe ser feito, que tasar o prezo dos alugueres e poñer no mercado vivendas suficientes, tanto en réxime de aluguer como de compra de vivendas públicas, é precisamente o que nos reclamamos que faga este goberno. Moito obrigado. Moitas grazas, señor Rego. Tiene a palabra el señor Sánchez Serna.